festival actuaron os nenos de infantil primeiro, segundo e terceiro curso. Polo tanto, queda cuarto, quinto e sexto. E algunha sorpresa máis. Claro que sí, pero xa iremos vendo pouco a pouco. E agora, os nenos de cuarto, que cantarán Marchema Belén. Claro, como son tantos, teñen que facer por duplicado. Pois claro que sí, agora van cantar un villancico con moito